Miguel Barbeira, Miki, ¿qué tal? Boas tardes. Boas tardes, moi ben, con ganas de que chegue esa Final Four. Está claro, imagino que sí. Primeiro partido xa mañá sábado ás 12:30 e o rival o Sirian de Carballo. Como se presenta ese encontro? A ver, a priori é un partido contra o equipo que vende ser campeón de Liga Prata, da liga que está por debaixo. Todos nos dan por favoritos, a verdade, pero non nos gusta moito ese papel. Sabemos a cal é a realidade, que vai ser un partido moi complicado, un Siria que seguro que nos vai a poñer en problemas, pero tamén temos moita confianza en que sabemos que vimos nun bon momento, que fixemos unha moi boa tempada e que se facemos o noso traballo deberíamos pasar a esa final. Está claro, non? Que sair de favorito por unha banda é bo porque eso é que os rivais respetan, non? O conxunto cullardense, por outra porque claro, os partidos hai que disputalos, non se pode engañar antes de baixar do autobús. Exactamente, un pouquiño que non haxa ese exceso de confianza, máis nestas edades que están en plena adolescencia, e sabemos un pouquiño, bueno, como están aínda esas cabeciñas, pero hai que ir tamén convencidos do que sí sabemos facer, de cal son os nosos puntos fortes e poder sacar o partido adiante. Bueno, primeira semifinal, como dicimos mañá sábado ás 12:30 contra o Siria de Carballo. En caso de victoria, esa gran final sería o domingo pola tarde ás 4:15 e o rival, pois o gañador da autoeliminatoria, Cisne ou Lalín. Sí, un poquinho a ver quen pode ser gañador desa eliminatoria, unha eliminatoria que eu considero que vai estar moi igualada, moi igualada, pode ser calquera. Si é verdade que igual un pouquiño por como acabou a tempada pode que parta como favorito o Cisne, pero vamos a ver un pouco quen nos pode tocar. Esperemos que podamos polo menos disputar esa gran final e que o conxunto cullerdense poda loitar ata os últimos minutos. Por certo, sei que falamos contigo, podemos tamén comentar como foi outra Final Four que tivo lugar a pasada fin de semana no Rosal. A cousa comenzaba ben con a victoria na semifinal ante o Línea 21. Logo imagino que complicado o partido na final contra o Atlético Novas. Sí, a ver, a verdad que a semifinal, igual que un poquinho pasa con esta semifinal cadete, todos nos daban un poquinho por favoritos, pero tiñamos moi claro que iba a ser un partido moi difícil, como ao final foi, un partido aparte con un marcador moi largo, con un ritmo moi alto para esta categoría infantil, acabou, se non me engaño ahora, 39-38, un partido moi intenso, a verdade, onde houve alternancias, ainda que nós, si estuvemos un pouquiño dominando o encontro en certos momentos, bueno, fomos quen de rematalo e estivemos sufrindo máis da conta. Na final, contra o Novas, que era o equipo da casa, ao final o gran favorito, que xoga na casa, toda a afición do seu lado, bueno, era un partido máis complicado, un equipo ademais físicamente moi superior a nós. Nós somos un dos equipos máis pequeniños de momento por o tamaño e niveles de forza da competición, e nestas categorías notase moito e sufrímolo. Fomos que anda aguantar os primeiros 35 minutos, que chegamos a ir incluso empatados durante un momento, pero a partir de aí xa non tiñamos enerxía para seguir competindo, e eles conseguiron romper o partido. Sí, a verdade é que o que nos comentas, non? En moita parte do encontro durante moitos minutos a cousa estivo aí no aire e ao final a diferencia tampouco foi tan grande, non? Únicamente 8 goles. Sí, 8 goles que ao final, para min, non fan justiza ao partido que nos fixemos, pero bueno, si é verdade que, repito, a diferencia física nestas categorías fai que, bueno, esas pequenas diferenzas se agranden un pouquinho. Este fin de semana, outra Final Four que comentábamos ao principio do conxunto cadete masculino do Despreocúpate.es, pero non vai a ser o único foco de atención, porque tamén temos, por exemplo, na Copa Federación, e aínda queda algún partido máis, non, da Liga Prata, creo que o que xogará o Sí, infantil masculino precisamente aquí en Almeiras. sí, as Ligas Plata aínda non remataron, temos partidos este fin de semana con infantís, tanto de Copa Federación para este grupo que participou na Final Four, como partidos, como ben dicías, de Liga Plata para o resto de conxuntos. Xogamos en Almeiras, os dous equipos infantís. Seguirá a competición, ainda lle queda unhas 3 ou 4 xornadas entre Copa, Liga Plata, etc. Ainda queda un mes de competición aproximadamente.
Ainda quedan partidos e, como decimos en esa Copa Federación, aínda algunha das categorías comeza esta mesma fin de semana. E, lóxicamente, tamén podemos que falar do sénior masculino, do primeiro equipo, que agora sí xa poñerá no punto final a súa participación en Liga cos deberes xa feitos. E fai moitas xornadas este ano, non houbo que pasar apuros, conseguían a permanencia moi holgados. Eso sí, nas últimas xornadas está a ser complicado, non, concretar os resultados. Sí, a ver, temos ao final unha plantilla moi nova, e o ver ese objetivo que tiñamos de, bueno, acabar esa permanencia, xa prácticamente na primeira volta, que se fixo unha primeira volta, a verdade, espectacular, conseguindo incluso máis puntos nesta primeira volta que en case toda a temporada anterior. E con ese objetivo cumplido, ao final relaxaste un pouco. É verdade que tamén houve varias baixas importantes en momentos clave da temporada, en partidos clave, notouse moito a ausencia desos xogadores, pero bueno, quedarnos con eso, que o objetivo está máis que cumplido, pensar un pouquiño xa na tempada que ven en poder soñar, pois, porque non, con objetivos un pouquiño máis altos, por competir, por estar un pouquiño máis arriba na clasificación, e rematar esta tempada da mellor das formas posibles. Pois será aquí en casa este sábado en Tarrío a 7 nese partido, ademais contra un equipo dos que están situados na parte alta da clasificación, o Balonmán Lanzarote. Exactamente, partido contra o Lanzarote, que é ahora mismo terceiro clasificado, empatado co segundo, dous equipos aí canarios que están a competir por ver quen se leva esa segunda plaza. A ver se podemos facer un bo partido, acabar con boas sensacións, se pode ser con 2 puntiños máis, incluso mellor. Pois seguro que vai a ser un partido realmente atractivo e sobre todo emocionante de ver, sobre todo para despedir esta tempada en esa primeira división nacional. Pois Miguel, moitísimas gracias, como sempre, por atendernos. Gracias a vos. Un saúdo, ata logo.